Puxemos un arboriña que hoxe imos adornar. As nenos e nenas de segundo curso, eles e elas veñen de Valdomiño e perderon todo polo camiño, pero aínda así teñen moitas ganas de bailar para amenizar esta gran festa. Adeusinho queriño, adeusinho levarín triste mazo porque non puiden bicarte. Levarín triste mazo porque non puiden bicarte. Debe ser rosiña, debe unha flor, todo que sí, todo que no. Debe ser rosiña, debe unha flor, todo que sí, todo que no. Farán recitado de Panxoliñas. Un forte aplauso para eles. Esta leita do neno, acumula un monte de cosas. Quen tocou o seu anel? A lúa, alá no alto, canta moi a modo. O neno pouco a pouco vai quente. Parade ben baixo, petade modiño, non despertedes ao pequenechino. Vamos, pastores, hai que cargados. Para os netos, leva de gano. Vamos, pastores, con pan de ireta. Canto contento fan o que fez. E noite voimos cantar. Vamos, pastores, cara ao Un grupo pero que moi grande e numeroso, claro. E van a cantar unha canción en inglés chamada Help. Esperemos que vos guste. Facendo un canon, canción a varias voces, que leva por título Iuska, Iuska. Con eles vos deixamos. Atentos todos aos números dos décimos. Agardar vos toque algo. Aquí vos vedes. E a todas, benvidos ao Festival de Nadal do ano 2012. Como sempre, hai típicos tópicos e outras persoas que non veñen disfrazadas. Vai a dar comezo o sorteo con dúas nenas do Colexio de San Ildefonso de Bandeira, Soraya Fraga Pampín e Alba Lugo Rey. Primeiro bola. 20.711.000 euros. Palpan os nervios.